anos de goberno. 6 anos. Vostede non foi capaz de solucionar o problema en 6 anos. Bueno, pensará votar outros 18, pero bueno. Mire, no borrador, sabe o que lle di a traballadora? A traballadora dille, el borrador se presenta para ser revisado por el concejal del área y posteriormente informado por el departamento de secretaría. Es decir, vostede tuvo que revisarlo, non lle bote a culpa a traballadora. Vostede ven aquí... Mira, eu tamén a felicito, porque menos mal que traballan os traballadores, porque o que é o equipo de goberno, vamos, mire... A verdade é que un regulamento que para nós é moi bo, ten que ter un regulamento que vai a substituir un do ano 50. Por lo tanto, a ocasión de facelo, pois se perdeu moitas veces nestes últimos 30 anos. E para nós, xa digo, pois ben e cumples perfectamente pois o que non agardábamos e o que ten que ser un regulamento. Vamos a empezar pois dicindo que a biblioteca leva en transformación desde hai uns anos, leva unha transformación que obviamente necesita moitos recursos e que os espazo era todo o que contábamos. Por tanto, fixemos un proxecto que no caso da Xunta que ten unha cantidad de porcentaxe bastante elevada porque viu que era necesario. É dicir que nós, todo o que se fai na biblioteca se fai falando con os usuarios e con as usuarias. Todo. Non sei, nós falamos todos os días, eu teño cada vez que hai unha reclamación, eu falo personalmente, me chamei a semana pasada a dúas, hai 2 meses tamén chamei a dúas, se cambiou o horario,